Sarrepichoca naceu hai algo máis de 14 anos, montou unha miña nai Checha, co seu socio Javier, e a idea era ter un local na cidade onde a xente poda vir tocar e bailar o noso folclore, a nosa tradición, calquer día da semana. Agora abrimos entre martes e sábado, e para iso estamos. Hai concertos programados, sobre todo en inverno, en verano con tanto festival non tanto, pero en inverno todos os venres facemos música en directo. O que non esperaba que houvese tanta xente xoven disposta, non? A meterse neste mundillo, colaborar entre eles, a verdade é que se foi unha grata sorpresa.